nosa seguinte parada pertence ao Centro de Promoción da Autonomía Persoal en Bergondo, onde traballan para axudar a persoas con problemas de mobilidade a acadar independencia. Para isto, contan cun piso adaptado que ceden a algunha destas persoas, unha vivenda acolledora e con fantásticas vistas o incrible areal da Praia do Regueiro. Para ensinarnos este piso, coñeceremos ao seu actual ocupante, un home de Culleredo, chamado Fran Graña. Do you ever get that feel that you can't shift, the tide that sticks around like summit in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? Buenos días. Como estamos? Moi ben, aquí, preparado para enseñarvos a todas as adaptacións que temos na vivienda. Como podedes ver, unha das primeiras é que a porta abrímola con un botonciño e podemos xogar con el como nos dá a gana. Isto, A ver que pode facer, a ver. Que pode facer? Pois mira, podemos ser malos, vemos aquí as luces, e apagamos, entón xa deixamos todo engañeiro. Deixamos todo a oscuras, bueno, vamos a ser buenos e luceciñas presas, podemos abrir esas ventanas, podemos baixar os stores. Eu aquí, pois teño o meu posto de traballo, digamos, porque máis que un placer é un traballiño para min facer a comida. Teño aquí o meu robot, e despois como adaptacións podo vos falar de que temos a encimera, que é unha encimera eléctrica que sube Que práctico. ou que baixa, porque por este pisiño pois imos pasando todos os usuarios que hai aquí no centro, cada un necesita unhas adaptacións, outro tipo de adaptacións. Despois temos as alacenas que poden ir con mando. Temos o grifo con mangueira, con flexo extensible, entón xa cada un fai a súa maneira. Este forno, como podedes ver, abre a porta lateralmente, de maneira que nós cas nosas sillas ou as persoas que veñen a pé non se encontran ca porta estorbando para meter unha bandexa ou para sacar o que sexa necesario. Ou seja, ti eres cocinitas ou cociñas só por necesidade? Por necesidade. Non me gusta nada cociñar, pero bueno, é o que temos que facer. Pasaré por aquí. Eu aquí teño o meu centro de planchado, que é moi fácil con esta plancha, por chamarlo de alguma maneira. Temos aquí, por exemplo, o noso caldeiriño, que xa está adaptado tamén, para non ter que cargar cos pesos, pois entón ten un grifo adaptado. Ou seja, isto para xente maior tamén é moi útil. Para maior, para nova, para todos. Unha aspiradora de man, sin cable, sin nada, que é moi práctico, entón xa según lle vamos dando a silla. Esta é o que é a habitación, composta por un pasilliño, temos un cuarto de baño adaptado, no cual aquí, según as necesidades, por exemplo, mira, na ducha, unha ducha xa sin elevacións e sin nada, a ras de suelo, para que podamos ben, unha silla de baño. A auga ben quentiña ou a auga templadiña, como che gusta? Non, a auga fervendo. Sempre temos que ter un timbre con nós, en caso de que nos pase algo, pois levámoslo para un sitio, ou poñémoslo para outro, para poder chamar e que nos veñan a socorrer. Isto sí que é importante ter sempre a man. Tamén co bidé, para axudar a xente, que se limpa, para lavarse. Todas estas cousas son caras, Fran, ti sabes? Son moi caras. Son moi caras, non? Moito demais. Pero, bueno, é o que necesitamos e así imos. E agora aquí, pois temos o que é a cama, que podemos levantar e baixar para subir, ou se non subimos o cabeceiro. E que tal dormir dá? É cómoda? Moi cómoda. Temos un colchón anti-escaras, con un posicionamiento, memorias, todo. Que é iso dun colchón anti-escaras? Sí, para as persoas que teñen que botar moitas
moito tempo acostado, entonces para axudarles na protección dermatológica. Pero ti non pasas tanto tempo acostado agora, non? Deitado. Non, filliña, non hai que me queira na cama. Non hai maneira comigo. Podo vos ensinar o armario, todo moi á man. Entonces o que temos, por exemplo, unha das axudas que temos é esta. Tiramos polo perchero e vai baixando todo. E xa escolles o modelito e veña. Sin ningún traballo, escollo un modelito. She's heading west from far away, stays for a day, never a frown with golden. E todas esas medallas, esos premios, Fran? Estes son algúns dos logros que fun conseguindo ao largo destes anos aquí no centro. Por mediación deles, pois conocín a Fundación, a María José Jove, onde practicamos o piragua, Ti vela... practicas piragüismo? Sí, fíjate. Mi madriña. Estaba competindo con unha compañeira e foi cando lle ganei esta medalla. E quen che meteu así as ganas das piraguas? Aquí o centro. Abriron a porta, era un mundo que eu desconocía. E dixen, mira, se queres practicar, digo, pois sí, vamos a facer algo de deporte, que senón o sídome moi mal. E temos unha cousiña máis, por exemplo, ahora a ventana, aquí temos así un pouquinho aberta para que respire a vivienda. E agora, desde a tablet, podo coller. E accedes dende a tablet Sí, para sí. pechar as ventanas. Entonces, ahora vimos aquí, que é unha aplicación que temos na tablet, e desde calquer parte do mundo, ahora entramos, por exemplo, un apartamento, Dende calqueira parte do mundo. Ou seja, calquera, como dende se China... queremos a China. No. Sí, isto vai subimos así, entonces salnos o general, a habitación, o salón, vamos a entrar na habitación que é onde estamos nós. Persianas. Pois, persiana. Xa vai cerrando as oliñas, sen haberlle tocado a nada, e a outra das adaptacións que temos aquí na viviendas. Estou abraiada. Pois sí, a verdade é para estalo. Isto é unha... xa ves, agora vamos coller algunha persona distraída. Agora supónse que me pasou algo e que me van a socorrer. ¿Necesitas algo? Hola, buenos días. No, estamos haciendo aquí el rodaje del programa ¿Qué casa? Solamente era para demostrarles cómo funcionaba el timbre SOS. Pues allí se oyó perfectamente, ¿eh? Muy bien, Fran. Vale, gracias. Un saludo para la televisión también, de las OAS de la segunda y tercera planta. Será dado. Solo soy feliz si yo te miro, basta tu aliento para que me sienta como el viento, como el viento, como Pues, aquí podemos enseñar o salón. Bueno, apareceu Bobby, como podedes ver, é o que me axuda a manter a casa en condicións óptimas. O pobriño pois anda paus cas esquinas sempre. Non hai maior cousa. Xa desapareceu. Sen paz. E, bueno, seguimos, ahora presento, vos enseño vos o salón, Moi bonito. Na tele que estás vendo? a nosa galeguiña. É que dicirvos, pois, un sitio amplio, onde nos podemos mover ben, desenvolvémonos sin problema. Fran, non che preguntei onde eres. Son de aquí de Culleredo, aquí ao lado da Coruña. Aí me criei, aí logo toda a vida, hasta que tuve un accidente. E nada, que máis queres que che diga? E seguiches pa diante, moi ben. Aí, non quedou outra. Non che quedou outra. Tuve un accidente, despertei na cama, que prácticamente non me movía nada, e a base de traballo e operacións e moito traballo, pois fomos salindo, hasta chegar a donde son ahora. Solo soy feliz si yo te miro, basta tu aliento para que me sienta como el viento, como el viento. Vamos a dar aquí para que vexades como funciona Fran, isto. esa luz verde que é? Esta luz verde está me dicindo que hai unha persona detrás da porta, porque ten o sensor de aproximación, entón cando... Como el viento, como... Ahora encéndesenos a luz naranxa tamén para os compañeros que teñen problemas auditivos. Voulle abrir a porta, que esta muller enfádase. A ver quen ven aquí. Hola, Loli. Hola. Buenos días. Hola, ¿qué tal? Mira, temos... ¿Te la comida feita, por lo menos? Cala, filla. Isto é unha desgracia. Téñeme aquí entretido. Oh, estás como queres. Estou con dúas mulleres, sí, pero téñeme entretido e non ten feito. Se non che porta... Ainda ahora. Toca a ti, se pasas aí vas dando, tan selada na nevera. Non che queda outra, É o que queda. Ela é unha compañeira túa daqui do centro. Sí, é a seguinte que vai vir para aquí, para o pisito. E entón xa lle vou ir enseñando así algunhas cousiñas. te va a quedar, no guardas nada.
algo para todos y para ti nada. Esta es la historia de un Eu cambio. casi me vou esperar aquí, invito-vos a que vayades con Loli e avisades como está acabando de preparar a comida. Ya posimos ver a Loli, entón. Solo soy feliz si yo te miro. A ver, aquí está a xefa na cociña. Claro, ti solo usas unha man, entón isto axúdate. Non son unha mala, estaba acostumbrada a dúas, pero ahora teño que usar unha mala, e teño para tarde. Miro, basta tu aliento, para que me sienta como el viento, como el viento, como el viento. Agradecervos esta visita, ao mesmo tempo agradecerlle aquí ao centro de Bergondo pola oportunidade que con os seus profesionales nos están brindando e por todo o que se conseguiu. Moitas gracias. Como el viento que mece mi cuerpo,